hai como se chama, liñaza. Esa liñaza, sémbrala, e dá como unhas ervas. Esas ervas dan moito que facer, porque tens que recollelo, sacarlle a bagaña que é que dá a esa semilla, sacar a bagaña, que lle chaman así, e logo despois ainda tens que metelo no río, que lle chamamos encorgalo. Temos que encorgalo no río. E logo despois collelo e poñelo en madeixas, recollelo para que se seque. En canto está seco, mira canto dá traballo. Ese é o liño, verdad? Ou sea, o fío, verdad? Entón, despois tens que pasalo para o forno bastantes veces, tens que ripalo. Bueno, unha barbaridade de traballo dá o liño, moito, moito. E fiámolo nunha roca, non sabes como se canta. Se non queres perder o tempo, colle a roca e ven fiando.